Como tiña que empezar a falar sobre arquitectura en un ciclo de charlas sobre arquitectura, pareceume que a mellor maneira de empezar podía ser contando o que eu entendo como arquitectura. Eu creo que o que polo común se comprende por arquitectura, incluso o que entenden moitísimos arquitectos por arquitectura, ten bastante pouco que ver coa arquitectura. E cando o José me dixo de facer esta charla, eu evidentemente estou farto de falar de arquitectura popular e dixen, bueno, pois moi ben, pero ao final e de saber que antes de empezar a falar da arquitectura da última vanguarda non fun capaz, por razóns que agora vos vou contar, de non falar tamén un pouco da arquitectura popular primeiro. Entón, bueno, veredes que para min, como para José, a arquitectura é moito máis que un mundo de formas. De feito, o título do meu libro, Arquitectura Popular en Galicia, Razón e Construcción, que mo fixo foi el, non fun eu. Así que, desde aí podemos empezar a falar. O certo é que cando este verán aproveitaba unha viaxe en barco para comenzar as miñas vacacións na illa de Hidra, estaba pensando, porque encargárame esta charla uns días antes, en como podería eu plantexar unha charla sobre arquitectura. E a verdade é que en aquel momento deixei de darlle voltas, empecé a ler unha novela que viña lendo, que era a última novela de Andrea Camilleri, O bico da Sirea, unha novela maravillosa. Unha historia completamente contemporánea que nos fala de como vivir, co que nos resulta estrano, non? É unha fábula fermosísima na que se xuntan o mito e a historia, e realmente o que non podía imaginar é que en ela íbame a encontrar un texto tan fermoso sobre a arquitectura que parte da construcción da vivenda por un campesiño da súa terra siciliana. E vos vou ler o que el conta no seu libro. Ante todo, dino conto, Ignacio Manisco construíu unha casiña de pedra lucida de branco, idéntica a un cubo de 3 metros de lado e 3 metros de altura semienterrado na ladeira, coa porta de entrada situada frente a unha bella oliveira. Aquel era o recuncho no mundo no que quería ter a súa vista no momento da súa morte. Xunto á porta, á altura dun home, só fixo un pequeno ventanuco para ter un pouco de luz cando a porta estivese pechada. Logo, co seu asno, transportou os aparellos comprados na vila, o soñer de ferro e as táboas de madeira para a cama, un colchón, unha mesa, 2 cadeiras, 2 ánforas, 2 xarras, un pequeno armario para colgar na parede, 2 pratos, 2 vasos cubertos, unha pota, unha tixola para facer un ovo frito. Dentro do cuarto, nun ángulo, construíu un fogar de pedra. Total, leña para queimar non lle faltaba. Máis tarde, construíu outro cuarto de 3x3, a corte do asno, a uns 10 pasos daquela onde ele estaba. Nela había sitio dabondo para outra besta, a mula, que tamén necesitaba. Pegado ao muro de fora da corte, construíu un curral, dividido en 3 partes, un para as galiñas, un para as cabras e outro para os coellos, que foi comprar, por suposto, de inmediato. Máis tarde, cando decidiu casar, traballou casi 2 meses para construir outro cuarto, esta vez situado sobre o corpo antes edificado, unido a él por unha escaleira de madera na que, en lugar de porta, situou un balcón mirando ao mar. No lado oposto, ao cuarto que servía de corte, levantou outro cuarto de 3x3 metros con 2 portas, dividido por un muro interior. Nun lado construíu o forno, no outro a despensa para conservar o trigo, as fabas, o queixo, as cousas de comer, en resumo. Logo, comprou outro soñer e un colchón de matrimonio para o cuarto de arriba,
aonde levou tamén unha mesa. Co tempo, Ignacio comenzou a ter fillos e resolveu agrandar a casa. Á dereita do comedor, a 3 metros de distancia e coincidindo cos dous ángulos, construiu 2 columnas cuadradas de 3 metros, unidas por unha parede a mesma altura. Fixo o mesmo no lado esquerdo. Logo, colocou un teito de vigas de madeira, apoiadas nas columnas e na parede que as unía, e polo outro extremo, metidas na parede do dormitorio. Deste xeito, os chans das 2 habitacións estaban listas. A continuación, comenzou a alzar as 4 paredes da primeira habitación e despois as da segunda. As portas das 2 habitacións abríanse ao seu dormitorio. As ventás das habitacións chegaban todas á terra. Unha vez contemplada a construcción, a casa, mirada de esquerda a dereita, quedaba así: un cuarto de 3 metros con porta pero sen ventás, onde estaban os barrís, a 3 metros de distancia un curral de 3 metros para as galiñas, os coellos e as cabras, pegado ao muro do cuarto de 3 metros por 3, que era a corte das bestas, a 3 metros de distancia unha cisterna de 3 metros e medio de altura e 3 de circunferencia, a 6 metros de distancia a casa, que na planta baixa estaba constituída por un cuarto de 3 por 3, que tiña aos lados 2 especies de porticados. En riba do cuarto había 3 habitacións de 3 metros por 3 con un balcón. Xunto a casa, a 6 metros de distancia, outra cisterna idéntica á primeira, a 3 metros un trasteiro de 2 metros por 2, a 3 metros un cuarto de 3 por 3 onde estaban o forno e a despensa. E mirando a casa de costas a oliveira, a súa forma era a mesma, pero cambiaban as aberturas. No cuarto de abaixo estaba a porta de entrada. Cada unha das 3 habitacións de arriba tiña unha ventá, mentras que o cuarto que estaba por riba, dado medio, non tiña ningún oco, só un muro liso. Ao observar con detenimento, Ignacio persuadiuse de que a súa casa, salvo as habitacións nas que vivían, non era unha verdadeira casa, senón unhas cantas habitacións enfiadas. Como remedio, ocurriuselle unir o cuarto dos barriles e a corte das bestas cun muro de 30 centímetros de grosor e 3 metros de altura. Cubriuno de azulexos amarelos e uniu a corte e o muro exterior da casa cun muro da mesma anchura de 3 metros de altura, en semicírculo, que contiña na parte central a cisterna. Cubriu tamén este muro de azulexos verdes. Fixo o mesmo no outro lado. Logo pintou todas as habitacións de branco e ao final a casa era tan chamativa como unha bandeira. Unha mañán de principios de maio de 1908, Ignacio, ao salir coa súa mula pola cancela para ir ao campo, diuse conta de que no camiño había un home que tiña montado un trípode de unha cámara fotográfica tan grande que parecía un catafalco. No chan, xunto ao trípode, había unha mochila, desas que levan a costas, tan chea que parecía que fose a reventar. Un home de uns 35 anos, louro, alto e enxuto, evidentemente un estranxeiro, estaba traballando con todo aquelo. Desde logo tamén era estranxeiro polo seu xeito de vestir. Acercouse, tendeulle man a Ignacio, estrechoulla, e el estrechoulla sen baixar da mula. «É vostede o dono da casa?» preguntou. «Sí». «Quen a dibuixou?» «Dibuixou». Como podía decir semellante parvada? Era imbécil. Ali vivían 6 persoas. Como iban a vivir dentro dun dibuixo? Non está dibuixada, está construída con pedras, madeira e cal. Fíxenna eu mesmo. O americano, ou o que fora, mirouno con admiración. «Acaso estudiou vostede arquitectura?» «Que é arquitectura?» Digamos que é arte de construir casas. Eu non estudiei nada. A mirada do home expresaba aínda máis asombro. E como se lle ocurriu facela así? Ignacio, antes de responder, pensou un pouco. Fixen así porque así todo é máis lóxico. Abondaba con razoar un pouco. Quere decir que fixo esta casa seguindo unha idea lóxica? Sí. Podo fotografala? E que tiña de especial a súa casa para ser fotografada? Ás veces a xente parece que está tola. Fotografía canto queira. 3 horas despois,
Cando volveu, o americano tiña rematado a faena, pero aínda non tiña marchado. Estaba sentado no chan, coas costas apoiadas na oliveira, e dibuixaba a casa cun lápis nunha folla branca, grande e grosa. Mentras Ignacio observaba, o visitante volveu a preguntar: «Perdoe, por que para vostede é tan importante o número 3? Ignacio mirou no asombrado. «Non o entendo. As habitacións, excepto unha, son todas de 3x3. A distancia entre unha construcción e outra é sempre de 3 ou de 6 metros. O home considerou o asunto. Non o pensara, pero pareceme unha medida xusta. Si, dixo o americano. Quixera preguntarlle algo. O seu fillo díxome que na primeira planta, no cuarto da dereita, durmen el e o seu irmán. No do centro, vostede e a súa muller, e na esquerda, as nenas. E que as portas das habitacións da dereita e da esquerda dan ao seu cuarto. É así? Sí, señor. Pero cando os seus fillos crezan e necesiten independencia, estarán obrigados a pasar polo seu cuarto. Ignacio reíuse. Xa o tiña pensado. Nas ventás das súas habitacións farei 2 portas, unha por cada cuarto, e cada unha coa súa escaleira. Logo poñereilles unhas novas ventás nos costados e xa está. Na tarde, Ignacio volveu a sair ao campo. Cando regresou, o americano xa marchara e non volveu a saber del hasta que un día de febreiro de 1921, cando saía de casa cara á vila para vender froita e verdura, escoitou que o chamaba un carteiro. «Teño unha carta para vostede». Extrañouse. Nunca ninguén lle escribira na súa vida. Quen podía ser? Asustouse. Tal vez aquela carta traía algunha mala noticia. «Ven da Alemanha», dixo o empregado. Abriu o sobre coas mans trementes. Dentro había unha fotografía e unha folla escrita. A fotografía representaba unha casa que lle recordaba algo. Mirouna longamente e de súpeto comprendeu que aquela casa se parecía a súa. Na folla decía: «Estimado señor Manisco, non sei se vostede se acorda de min. Son Lionel Feininger, aquel americano que en maio de 1908 tivo a sorte de coñecelo, de fotografar e dibuixar a súa casa e de coñecer a súa extraordinaria familia. Uns anos despois do meu regreso a Alemania, un amigo meu, arquitecto, que se chama Walter Gropius, un deses que construye casas, recorda? Viu por casualidade as fotografías e os dibuixos da súa casa. E interesáronlle tanto que llos regalei. Dende entón, tennos estudiado moi longamente e o resultado foi esta casa, a da fotografía que lle mando. Foi Gropius quen quixo que lle escribira para agradecerllo. Eu conservo un recordo inesquecible do día que pasei con vostede e cos seus. Saúdios cordiais, Lionel Feininger». Sí, acordábase de aquel americano. De regreso a casa, volveu a mirar a foto mentras montaba a súa mula. «Hai que ver que cousas ten esta xente», dixo. Rachou a fotografía e a folla e tirounas á beira do camiño. Creo que esta pode ser unha boa introducción para adentrarnos no mundo da arquitectura. A verdade é que aínda non chegara ao porto de Hidra e xa rematara a miña lectura. E pensaba no feito que a casa de Ignacio ben podería ser calquera das casas que eu coñecía da illa. Non foi estrano, polo tanto, que na miña memoria resurdiran unha vez máis os pensamentos dos nosos grandes mestres da arquitectura contemporánea sobre a intanxible relación existente entre as máis primitivas construccións e as vanguardas arquitectónicas. Acordeime da tarxeta que o propio Gropius lle enviou a Le Corbusier durante a visita a Xapón. Decíalle: sorprenderíaste se viras todo isto. Os xaponeses inventaron hai 2000 anos o que nós decimos que estamos inventando agora.
Recordei tamén as reflexións de Alejandro de la Sota sobre a arquitectura popular andaluza. Aquelas que un ministro de Gobernación que construiu arquitecturas que un ministro de Gobernación na inauguración dun poblado en Madrid dixo que parecían cadras para cabalos e non casas para xente. Recordou as de Barragán sobre a presencia da auga e o cor da arquitectura vernácula do seu país. Recordou as experiencias de Álvaro Sisa, de Balkris Nadoshi, e a concreción de reflexións como as últimas obras de Glenn Murcutt ou de Alejandro Souto de Moura. Todas aquelas historias viñeron á mente a través do texto de Camilleri sobre a relación entre Gropius e a arquitectura dun campesiño siciliano. Logo, acompañado pola miña cámara fotográfica, reflexionei sobre os espacios da vivenda que nos acollía. Gocei do mencer e do solpor na nosa pequena terraza. Paseei polas pequenas e escarpadas ruelas de Hidra e folguei sentado baixo os toldos que cobren as terrazas das súas tabernas. Tal vez, naquel medio, eu tamén podería seguir madurando a miña charla con unha visión sobre o nacimento da arquitectura e a evolución de máis atractiva arquitectura contemporánea. Tratábase de vivir o espazo, non como simple concreción dun ámbito arquitectónico, senón tamén como lugar no que se desenvolve a vida. Lugar no que se desenvolve a vida coa activación de todos os nosos sentidos. Despois de todo, o espacio é percibido co movimento, pero tamén co oído, coa vista, co tacto, co olfato. E cambia constantemente, facendo que o lugar poda aparecernos a unha hora ou outra do día completamente distinto. Hai moitísimo tempo, en Hidra, os seus constructores conseguiron fabricar humildes vivendas, como a daquel campesino siciliano, cargadas de racionalidade e de beleza. No meu dormitorio, semiescavado na rocha, o frescor da sombra proporcionábame unha agradable temperatura en medio das tardes de sol. A miña percepción acompañaba estas impresións cos sonidos da rúa, co tacto das vellas madeiras gastadas e pulidas, ou co áspero rematado dos muros de barro caleado, co son da cama a moverse. Mentras alá no horizonte comenzaban a prenderse as luces do Peloponeso e chegaba ata nós, na cociña, o fume e as especias enchían a atmósfera dun recanto no que a loita contra a penumbra dun espacio tan só iluminado na tarde por unha case horizontal chorro de luz que anunciaba o fin do día, resultaba un espacio sumamente grato. E mentras, alá no horizonte comenzaban a propenderse as luces do Peloponeso, e chegaba a nós a fragancia dos xasmíns, das figueiras, unida ao son da mar, ao canto das carricantas, ao fureo das pombas, ao son dos cascos dunha reata de mulas ou o motor de algunha barca que volvía ao porto. Eran sensacións que antes vivín en outras casas como aquelas. Diríase que moitos campesiños ou pescadores foron construíndoas empoleiradas sobre a ladeira cunha natural sincronía, marcada polo sentido común, convertíndoas nun todo homoxéneo. De feito, cando saímos ao camiño, todo parece ter continuidade. Parece que seguíramos dentro da arquitectura, e de feito seguimos dentro da arquitectura. Son os mesmos os materiais e as mesmas as sensacións. Caminamos por estreitos, zigzagueantes e empinados camiños, fermosísimas calellas, ás veces semicubertos por construccións ou por bugambillas.
As carpinterías dos distintos ocos de cada casa, coas súas alegres e sonoras cores, amarelas, azuis, grises, rosas, vermellas, dan vida ao lugar, abríndose nuns irregulares muros caleados que nos rodean. Os marmóreos, rudos e desgastados banzos que nos axudan a subir a pendente, as ásperas barandas de ferro que en algúns lugares apoian o esforzo do camiñante, siguen presentes nas nosas sensacións, ao tempo que mil olores van sucedéndose mentras paseamos. Por exemplo, a fragancia de fresca madeira do taller do carpinteiro, que nos acompaña mentras esquivamos a mula atada á súa porta e escoitamos cantar o canario colocado sobre ela. O fume e o color e o olor do peixe na brasa que anuncian a presencia dun pequeno restaurante, con súas mesas situadas sobre o mesmo camiño. O olor do alcatrán, co que traballa un pescador que calafatea a súa lancha para encher os nosos pulmóns. A media mañán, sentado na sombra dunha pequena tasca, escoitando o rumor das conversacións duns gregos acomodados ao meu redor, que nunca parecen ter presa para nada, contemplo baixo o sol a actividade do porto, mentras rodeado daquela maravillosa arquitectura sen arquitectos, sigo pensando onde poderíamos realmente situar os límites da arquitectura. Por que nos chega a conmover unha determinada construcción? Por que en ocasións, unha vez no seu interior, non quixéramos ter que abandonala? Por que non somos capaces de delimitar a fronteira entre algúns edificios ou o seu ámbito? Por que cada vez que volvemos a contemplar a súa presencia non podemos deixar de velos como unha parte máis da paisaxe? O hábito fai que habitualmente os nosos sentidos non cheguen a percibir constantemente moitas sensacións ligadas á arquitectura. Pero cando somos capaces de poder illalas, a súa presencia fai que o mundo pareza ofrecernos imprevistas experiencias. É a escala necesaria para as funcións demandadas? Como se teñen combinado e tratado os seus materiales para que cheguen a relacionarse cunha naturalidade que parece xurdir do principio dos tempos? Cal foi o criterio que estableceu a localización dos seus distintos ocos, permitíndonos unha particular iluminación, unha única relación co seu medio e un confort térmico obtido nuns elementalísimos medios? Cal é o íntimo son que emiten os seus espacios? Cal a relación existente co seu ámbito inmediato? Podemos realmente afirmar que estamos ante un obxecto caracterizado por a súa beleza cando observamos unha destas arquitecturas? Onde están os confins desa arquitectura? Cal é a razón do seu encanto que ás veces nos fai vibrar de alegría? Pola miña banda, entendo que só a resposta a estas preguntas, poucas veces formuladas ao falar da nosa actual arquitectura, poderán axudarnos na súa rigurosa percepción e coñecemento. Pero ben, volvamos ao principio. En realidade, todo comeza coa paisaxe. Que é a paisaxe? Cando xorda a paisaxe? Onde remata a paisaxe? Cal é o papel da arquitectura dentro desa paisaxe? A palabra natureza, que latín significa o curso das cousas, fai en principio referencia á forma innata na que crecen espontaneamente plantas e animais, é dicir, a vida en xeral, pero non inclúe os obxectos artificiais nin a intervención humana sobre ela. Sobre esa natureza, a paisaxe foi así definida como as peculiaridades xeográficas ou espaciais dun determinado territorio dende a perspectiva da súa organización. É dicir, as características de calquera área natural marcada pola interacción de distintos factores presentes na mesma, incluídas, lóxicamente, as actuacións humanas, cun evidente reflexo no seu ámbito. A paisaxe, como consecuencia do seu uso, manifesta, polo tanto, unha condición natural e artificial ao mesmo tempo.
como unha realidade socioterritorial que é o produto da presencia dunha xente que habitou e que habita alterándoa unha e outra vez coas súas intervencións, é dicir, coa súa arquitectura. Foi William Morris, na última década do século XIX, quen definiu a arquitectura como conxunto de todas aquelas transformacións realizadas polo home sobre a corteza terrestre para mellorar as súas condicións de vida, desde a vivenda hasta a máis pequena intervención modificadora do territorio. Na concreción de calquera paisaxe, esta definición xogará, pois, un fundamental papel se aceptamos que a súa idiosincrasia estará sempre no equilibrio xenerado polo mantemento ou cambio da natureza e pola presencia das transformacións da mesma sinaladas por Morris. Este xeito de metamorfosis paisaxísticas xeneraría así, ao longo da historia, lugares cunha personalidade propia e cunha imaxe asociada a unha idea de transformación de noso medio nun proceso sin fin. As peculiaridades dunha paisaxe poden, pois, plantexarse como a superposición de tres estratos diferenciados. A base natural originaria, é dicir, a natureza, coa súa flora e a súa fauna, unha complexa estructura determinada polos distintos usos do suelo, e, finalmente, un universo arquitectónico que abrangue todo tipo de edificacións e arquitecturas territoriais, contribuindo decisivamente a marcar a diferencia entre unha paisaxe natural e unha paisaxe cultural. Un mundo que, por suposto, nunca foi proyectado como unha loita ou competición contra nada, e moito menos, lóxicamente, coa natureza. Despois de todo, superar esa natureza ante a que, evidentemente, resultamos insignificantes, non deixa de ser un proxecto ilusorio. Dende esta perspectiva, gústame internarme no espírito de moi diferentes lugares e sentir a presencia da natureza e a súa modificación por moi diversas arquitecturas. As casas anónimas, sen máis recursos tecnolóxicos que os que ofrece a propia natureza, continúan ofrecéndonos magníficas probas de intelixencia ao longo do mundo. Observar o diálogo entre os aspectos artificiais e naturales de cada medio é algo que me entusiasma. Como arquitecto e viaxeiro, puden experimentar ao longo dos anos o coñecemento desa relación culta ou popular en diferentes lugares do mundo, en Xapón, na India, en Latinoamérica ou tamén en moitos lugares de Europa. Podendo observar como unhas necesidades e unhas posibilidades materiales determinaron e determinan en cada sitio a localización, a estructura e as peculiaridades das súas construccións e dos seus asentamentos poboacionais, establecendo dous tipos básicos de relación entre o home e o medio. No primeiro, esa relación básase na máis íntima convivencia. No segundo, na actualidade presente en boa parte dos países subdesenvolvidos ou en transo de transformación espacial e sociocultural, como a Galicia do último medio século, presenta unha relación de desavenencia e de non adaptación entre o home e o seu medio natural. Implica unha conquista do territorio insensible e ignorante, a destrucción do patrimonio espacial e cultural, a destrucción da paisaxe. Cando o home, en función duns espurios intereses, decidiu atropellar a terra e adaptala ás súas torpes ambicións, xerou un insuperable choque entre a natureza e os obxetos que en ela se sitúan, dando lugar a unha triste realidade. Realmente non hai dereito nin disculpa, decía don Alejandro de la Sota nunha charla dada en 1952 sobre arquitectura e paisaxe, referíndose ao seu familiar refuxio estival no pequeno enclave mariñeiro de Sanxenxo. Nunha das playas máis fermosas de España, onde un estupendo piñeiral chegaba ali onde mollaban os rostros as salpicaduras do mar, temos feito isto. E esta era
a diapositiva que el tiña para esta conferencia. É o produto desa fermosa colaboración que vemos como un ideal. Os arquitectos realizamos esa urbanización e esas cousas. Os demais técnicos, a fermosa estrada co fermoso muro de contención rematado por unha fermosa balaustrada. E tampouco faltan os tamarindos. Que Dios nos valga. Lonxe estaba o noso mestre de imaginar os cambios que aínda viviría a súa pequena aldea ata mudar daquel Sanxenxo ao actual Sanxenxo. Cal debería de ser, pois, o papel da arquitectura na transformación dunha paisaxe? Para contestar esta pregunta, tal vez teñamos primeiro que cuestionar a corrección da nosa definición de conceptos como natureza ou arquitectura. Se en verdade pretendemos pensar nunha culta relación coa natureza, deberíamos ante todo preguntarnos por que, se noutro tempo poidemos transformar o noso medio con unha sinxelísima arquitectura de madeira, de pedra e barro, hoxe non podemos aprender a utilizar axeitadamente materiales industriales ligados a unha constante evolución tecnolóxica para, despois de delimitar as nosas necesidades e reflexionar sobre o tipo de espacios a elas destinados, definir a súa lóxica materialización. A natureza e a arquitectura non son enemigas, dixo Marcel Breuer, pero son moi diferentes. Deberían vivir xuntas a maneira de marido e muller, diferenciándose e tratando de asimilar as súas maneiras, non de cambialas. Trátase, polo tanto, de buscar un novo xeito de definir o noso escenario vital, de intervenir sobre o noso medio de maneira que poidamos intentar superar os actuales conflictos existentes entre o desenvolvemento da nosa sociedade e o seu medio xeográfico por medio da creación de novos elementos artificiales a través dunha nova arquitectura. Unha arquitectura centrada no establecimento dunha relación de igual a igual entre o home e o seu medio, e baseada nunha respetuosa actitude que nos permita preguntarnos que é o que realmente podemos aprender del, levándonos a concretar unha infinita diversidade de solucións para uns mesmos ou diversos problemas. Unha arquitectura na que a súa posible calidade dependerá en boa medida da resposta que ofreza as necesidades ás que pretende dar resposta e as peculiaridades do medio no que se sitúa. Unha arquitectura, en fin, que nos envolverá por completo, como ocurre nesta casa que fixo ese señor que non quere facer arquitectura, ata facernos sentir como parte dunha paisaxe que se estende no seu interior, que nos fai ser parte desa paisaxe. Ben, esta era a introducción que eu quería facervos antes de empezar a falar de aqueles proxectos de arquitectura contemporánea que máis me teñen impresionado nos últimos anos e que realmente contribuyen a definir a miña posición sobre a arquitectura. Como andamos de tempo? Ben, a pesar de todo isto, quizás para moitos de vós, como para moitos arquitectos, a arquitectura nunca foi máis que un mundo directamente ligado á percepción visual de unhas determinadas formas. Aínda que, como podemos advertir nas reflexións realizadas sobre a cultura material de unha pequena ou de dúas pequenas illas mediterráneas, vivir unha arquitectura poda implicar moitísimo máis que recrearse no seu aspecto formal. En realidad, o mundo está cheo de formas arquitectónicas e parece que, ademais, os arquitectos tratan de competir en quen pode facer unha forma máis complexa ou quen pode facer unha forma máis trivial. Pero, de feito, e volvemos a unha obra de don Alejandro de la Sota, unha das máis importantes obras da arquitectura europea do século XX, nunca poderemos valorar cabalmente unha arquitectura
sen partir da súa condición como resposta a unhas necesidades por medio dunhas propostas espaciales concretas e o conxunto de vivencias que eses espacios nos achegan. Adentrarse na arquitectura implica moito máis que disfrutar de un aspecto formal. Falamos duns espacios que agora, gracias á evolución vivida pola tecnoloxía edificatoria, se teñen transformado en lugares fluidos, continuos, abertos, lixeiros, transparentes, abstractos, como o pabellón de Mies van der Rohe en Barcelona. Uns espacios que nunca poderán ser concebidos ao xeito tradicional como algo estático, senón como o medio no que nos movemos, de forma que a nosa experiencia poda ir enriquecéndose constantemente. Pese á evolución dunha tecnoloxía cada vez máis sutil, o baleiro e as peculiaridades dos seus límites continúan sendo logo os protagonistas da polaridade dialéctica básica da arquitectura, permitindo que esta poida ter sido definida como o arte do espacio. Trátase, en fin, de definir uns ámbitos estimulados pola presencia da luz que nos permitan entender que interior e exterior non son polos opostos, senón realidades complementarias. Por arquitectura, debemos, en fin, entender unha actividade que determine lúcida e sensatamente o máis atractivo xeito de habitar o noso escenario vital. Despois de todo, a arquitectura resposta a diversas realidades non só prácticas, senón tamén culturais, sociais, técnicas, simbólicas, etc. etc. Esta é, en último término, a razón pola que, na miña opinión, a arquitectura está vivindo nas últimas décadas unha nova crise de identidade, unha ausencia de ideas coas que enfrentarse ao feito de que a cuestión hoxe non é crear insólitos e triviales resultados formales, senón sentir como os novos proxectos combinan unha profunda lectura do seu contexto cultural e as necesidades de aqueles a quen está destinada. Ben, a finalidade da arquitectura ten deixado de ser servir como hábitat do home, ao menos de cumplir unha función social. Os arquitectos teñen pasado a desenvolver artificiosas e banales obras sen outra finalidade que a propaganda. Pero, bueno, desto falaremos en outra charla ao final deste ciclo. O capricho do creador imponse en moitos lugares a arquitectura. Por eso, se analizamos calquera das últimas arquitecturas xurdidas en calquera recanto do mundo, teremos que situarnos fronte a un conxunto heteroxéneo e fragmentario de ideas que reclaman distintas estrategias de aproximación. E para rematar a miña aproximación ás mesmas, tratarei logo de ofrecer unha concisa visión daqueles proxectos que eu visitei en algún momento e que considero como os máis destacados exemplos das vías por onde na actualidade transcurre a produción creativa máis coherente e renovadora para o inicio dun novo tempo, mostrando a súa posible relación cun ou outro aspecto das reflexións por nós realizadas no inicio desta charla. Cales poden ser unhas referencias actualmente vixentes para unha nova arquitectura ou as que eu vexo como unhas referencias para unha nova arquitectura? Para alcanzar o meu obxectivo, comenzarei, por exemplo, comentando como, dende a súa lúcida memoria arquitectónica, Holanda segue constituindo o máis destacado referente mundial en canto a relación entre a arquitectura, o territorio e a vida, sendo capaz de mostrarnos fascinantes mostras da mesma, que poden concretarse nunha ampla formulación territorial, nunha pequena urbanización, nun gran contendor de vivendas, nun complexo cultural, nunha casa illada ou nun simple aparcamento de bicicletas. Son as súas referencias nas que podemos atopar unha innegable influencia do movimento moderno, asumida
dun xeito intelixente e crítico polos autores dunha renovadora realidade que se move entre o pragmatismo e a experimentación, superando sempre o simple contextualismo. Réncolas, tal vez o máis singular e menos académico arquitecto vivo, afirma que, volvendo a vista atrás, creo que agora estamos tratando de novo os mesmos temas que tratou a vanguarda a principio do século XX. E o creo despois do pesadelo semántico que estamos vivindo nos últimos anos. Son temas materializados en atrevidas e rigorosas solucións nas que o seu verdadeiro atractivo está na inqueda actitude intelectual e na variedade da produción ofrecida por uns creadores para os que a arquitectura non é máis co desexo de modificar o seu medio intervindo sobre el coa visión posta nunha cultura de futuro. Isto vai permitir que os máis significativos estudios holandeses, o OMA de Colas, o MVRDV de Winnie Maas, o un estudio de Van Berkel, podan vivir fundamentales avances na experimentación espacial, moitas veces co apoio de materiales industriales sen transformación algunha. Holanda, como quedou indicado, é un país no que, a diferencia da nosa realidade, a ordenación territorial, xunto a outras moitas contribucións, aparece directamente ligada á súa concreción como arquitectura. Dende os anos 50, o planeamento holandés, entendido como unha auténtica arquitectura do territorio, ven ofrecéndonos moi diversos e avanzados criterios con respecto á transformación da paisaxe, investigando sobre temas como a complexidade programática, a densidade, a misticidade de centralidades, ata desenvolver un bo número de ideas no campo do planeamento fundidas co propio deseño arquitectónico para dar lugar a novas e creativas solucións nas que os arquitectos traballan no lugar adecuándose a él con total liberdade, xa que a arquitectura, lonxe de entenderse como algo que ocupa un lugar, é concebida entre eles como unha intervención destinada a construir o lugar. No seu proxecto de deseño urbano para a zona portuaria de Ámsterdam, téñense realizado xa toda unha serie de intervencións que están transformando radicalmente a cidade. Entre elas, unha clave é a de Borneo-Sporenburg, no leste de Ámsterdam. Unha intervención feita polo equipo West Aid, que desenvolveu, por exemplo, unha innovadora proposta de planificación coa vontade de radicar no contorno do centro da cidade a unha parte da súa poboación ocupando un borde litoral en desuso. Este é o conxunto de Borneo-Sporenburg e dentro de Borneo-Sporenburg hai dúas cousas que cabe citar. Unha, a aparición de tres grandes fitos que van a definir a singular línea de horizonte dun área na que a presencia da auga parece ser a verdadeira protagonista. Son os edificios chamados o Wall, o Pacman e o Fountainhead, mentras que se desenvolve un proxecto fermosísimo, un proxecto que acumula, non volvo atrás porque é o mellor, sí, este proxecto. E aquí o que se fixo foi unha experiencia dentro da arquitectura residencial completamente inédita. Definíronse unhas parcelas con unhas dimensións mínimas, unhas parcelas góticas, unhas parcelas alargadas, estreitas e alargadas, e púxose cada unha nas mans dun arquitecto para facer un proxecto completamente innovador
sobre o que sería unha residencia urbana donde tería que ocuparse o edificio coa vivenda e o taller no que traballaría o seu propietario. Ese conxunto de vivendas contou coa participación de importantes grupos alemáns como o MVRDV ou como arquitectos moi novos que accederon á posibilidade de traballar en Borneo a través de concursos públicos. Ben, pois dai saliu toda unha vivísima experiencia sobre o que podería ser unha residencia, un espacio residencial no inicio do século XX. E aquí temos os tres grandes fitos dese barrio que están marcándonos as características da área. E un novo xeito de facer planeamento, é un novo xeito que está se sitúa frente ao planteamento do planeamento normativista para facer un urbanismo creativo, un urbanismo directamente ligado á arquitectura que defina novos espacios urbanos. E mentras en Borneo se facía isto, xunto á Estación Central de Ámsterdam, MVRDV volve a xurdir xunto a un peirao con un gran edificio, con un programa de 150 vivendas, oficinas, talleres e locales comerciales, que fai unha reflexión sobre a corbuseriana unidade de habitación de Marsella. En realidad, si Le Corbusier pensou na súa unidade de habitación como un gran transatlántico, o que fixo MVRDV foi construir ese transatlántico atracado na súa cidade de Ámsterdam. Trátase, en este edificio, como en tantos outros, de investigar sobre a definición das nosas novas vivendas en un contexto urbán de elevada densidade. A través de a definición de moi heteroxéneas tipoloxías donde o espacio, a fluidez espacial das vivendas vai xogar un papel determinante. Son novos xeitos de habitar. Novos xeitos de habitar que poden ocupar espacios mínimos e que poden permitirnos investigar sobre temas como a complexidade, a densidade, etc., en ese conxunto de novas tipoloxías. Eu recordo que cando se comentou a posibilidade de que en España se establecera unha nova tipoloxía, que era aquela dos 30 metros cuadrados que tanto diu que falar, todo o mundo se poitou contra aqueles que fixeron esa proposta, tal vez porque a fixeron sin reflexionar sobre a proposta que estaban dando e sin explicar cales eran as características. En Holanda, hoxe, hai numerosas tipoloxías de vivenda para xente nova, por exemplo, ou para xente da terceira idade, que andan sobre esas dimensións con uns resultados óptimos, pero que ali estánse facendo moi distintas tipoloxías. Aquí seguimos falando como tipoloxía de vivenda da casa con sala, un dormitorio, 2 dormitorios ou 3 dormitorios, aseo, cuarto de baño e cociña. Ali xa non se fala deso. Ali se fala de habitacións para rapaces, de apartamentos para rapaces, de vivendas para xente que pode traballar na súa casa, de vivendas para núcleos monoparentales, fálase de vivendas para a terceira idade, e todas teñen unhas diferencias moi concretas, e todas permiten definir novos tipos de vivendas e permiten iniciar a exploración sobre eses tipos de vivendas. Chocantemente, este edificio que vedes aquí, que calquera diría que é un edificio para xente nova, para rapaces, é un edificio
de MVRDV para apartamentos para xente da terceira idade. Tamén é certo que a terceira idade en Holanda xa estaríamos incluídos casi todos os presentes, porque parece ser que aos 55 anos xa está un na terceira idade. Ben, o feito é que en Holanda convertiron o país nun auténtico campo de probas que vai da vivenda unifamiliar aos grandes bloques colectivos. Eu quixera pechar esta referencia á vivenda en Holanda citando a Mies van der Rohe. El decía, a vivenda do noso tempo aínda non existe, sen embargo, a transformación do noso xeito de vida exixe a súa realización. Evidentemente, en Holanda, como aquí, a transformación do noso xeito de vida exixe a realización de unha transformación das peculiaridades das nosas vivendas, e os arquitectos holandeses están contribuindo decisivamente a isto. Pero, ao tempo, en Holanda está aparecendo unha nova arquitectura institucional. Unha arquitectura para unha sociedade plural como é a holandesa. Trátase de definir uns edificios que sirvan ao tempo como novos fitos urbáns, ás veces destinados a usos completamente orixinales, a usos antes inexistentes. Uns edificios que fagan das xentes os seus protagonistas, por medio dunha considerable complexidade espacial dende a que pretenden contribuir á redefinición da cidade, integrando cada un dos seus edificios como un obxecto emblemático e ordenador. Trátase, en fin, dun conxunto de edificios definidos por distintas necesidades, nos que, con unha considerable simplicidade exterior, xorden complexas seccións destinadas a configurar atractivos e fluidos espacios, sen nunca presentar actitudes que pola súa escala ou polo seu tratamento material podan caer na torpe fatuidade de exemplos como a nosa chamada cidade da cultura. Eu calculo que esta era a maqueta, realmente era unha maqueta fermosa, porque non é o mesmo unha maqueta que un edificio. Unha maqueta é como unha pequena escultura a unha escala moi pequena e cando a unha ve hasta lle pode resultar atractiva. Pero, de feito, en esta maqueta eu creo que caben o doble de todos os grandes contendores institucionales cos que hoxe conta un país como Holanda. É lóxico, eles son pobres e non somos ricos. Vexamos algúns deles. E vexamos cal é a arquitectura institucional que está facendo Holanda. Ali, reinterpretando as ensinanzas, como antes dixemos, de Loos, de Mies ou de Le Corbusier, Reencolas fixo o Kunsthal de Rotterdam, donde optou por facer este edificio, parece unha nave industrial casi, situado entre unha avenida e un parque, e xogou co que el ten denominado como zonificación da arquitectura. É unha solución que trata de adoptar criterios directamente procedentes de urbanismo para crear uns espacios continuos tan só interrumpidos polos elementos construtivos delimitadores dos seus espacios destinados ás distintas actividades. En realidad, os espacios de comunicación constituyen o elemento estructurador da súa arquitectura. No Kunsthal, Colas comunica a avenida co parque por unha rampa central, e desa rampa central aparecen outras rampas, como é o salón de actos
outra rampa que sube hasta a terraza, outros puntos que comunican con cada unha das salas, que comunican coa cafetería. É dicir, fai un edificio completamente aberto, un edificio donde non Por que non corre? Bueno, sigo dando aquí. Da igual. Ben, aparecen Colas nos fai este edificio completamente aberto, donde el vai a localizar as necesidades fundamentales para exposicións ou para actividades en torno ao arte da cidade de Rotterdam, unha cidade, despois de todo, pequena, non? É un edificio no que ademais podedes observar como os materiales utilizados son todos materiales industriales sin ningún tipo de transformación. Unha estrutura metálica, formigón, uns cerramentos de poliestileno. Esta é unha das obras que mellor poderían explicar o que avanzou a arquitectura ao longo dos últimos anos do pasado século. Pero xunto a ela nos encontramos con outras arquitecturas caracterizadas polas súas complexas estructuras espaciales de bordes difusos, extensibles, porosos e invasores, como é o VPRO de MVRDV en Hilversum. O VPRO é unha emisora de radio e televisión completamente aberta, unha emisora donde distintos grupos sociales poden facer e emitir os seus programas, utilizando máis ou menos espacio según as súas necesidades. O que fixo Unimás foi facer esta maqueta, porque quería facer un espacio continuo, quería facer un espacio onde cada un poidera utilizar máis ou menos espacio. E recolleu todas as ensinanzas que el leera de Le Corbusier para facer unha nova interpretación da arquitectura corbuseriana e fixo un edificio anárquico, rompedor, transgresor, no que o espacio explota e se transforma según as necesidades de traballo de cada un. Un edificio donde non existe máis que un único espacio continuo que sube a través de rampas, de escaleiras, de espacios topográficos, e que cada un vai colonizando ao seu xeito. Donde se fixo o VPRO había unha serie de pequenos chalecitos onde se facían as actividades que se fan agora en este novo edificio, onde estaban todos esos grupos que facían televisión. Eles leváronse o que había en alfombras iraníes ou lámparas barrocas e foron realmente colonizando ese espacio, foron delimitando as áreas nas que iban a traballar e personalizando as áreas nas que iban a traballar. É dicir, que eles foron capaces de relacionarse co lugar mesturando conceptos como pavimento, cerramento, cuberta, facendo eses espacios interiores en alzados nin compartimentacións, un interior aberto, completamente aberto, unha inédita paisaxe artificial interior, borrando os límites entre ese exterior e o interior con unhas fachadas que se convirten en sección en moitísimos casos. É dicir, están definindo unha nova arquitectura. Que está pasando? Holanda é unha sociedade nova, é unha sociedade feita pensando na xente nova, é unha sociedade pensada para os inmigrantes,
é unha sociedade que ten unha mobilidade total. E para facer frente a esa mobilidade total, o que están facendo é investigar sobre unha nova arquitectura. Pero, frente a eso, poderíamos encontrarnos coa arquitectura suiza. Outra arquitectura exemplar. Para min é o segundo polo de referencia da arquitectura europea. E pouco ten que ver coa arquitectura que estivemos vendo en Holanda. Desde logo, o aillamento de Suiza e o seu grado de desenvolvemento diron lugar, lóxicamente, a uns obxectivos diversos. Os xenerosos presupostos co que contan os seus arquitectos e unha moi alta tecnoloxía xeraron, ali ao pé dos Alpes, algunhas das máis exquisitas obras da arquitectura mundial do final do século XX, traballadas ou ben coa elegancia dun xolleiro, como é o caso do equipo de Herzog e de Murón, ou co mimo de un ebanista, como é o caso de Peter Zumthor. En elas, o que podemos observar é a defensa dun gran protagonismo na creación duns espacios marcados pola riqueza das súas emocións e a investigación dos materiales naturais ou dunha renovadora transformación tecnolóxica que é a constante de todas as obras ás que imos a facer referencia. Tanto Peter Zumthor como Herzog e de Murón teñen falado en numerosas ocasións da influencia sobre o seu traballo dunhas actitudes plásticas de Beuys dos Povera das que lles impresionou sempre. E volvemos ás nosas primeiras reflexións sobre a arquitectura anónima, o seu xeito preciso e sensual de utilizar os materiais, con obras como esta obra que en un determinado momento fixo Mario Merz para o espacio Poblenou de Barcelona. Zumthor, cunha xuvenil formación como artesán da madeira nos Grisóns, recoñece como condición imprescindible para gozar da arquitectura que a súa obra realce unha visión tectónica dos seus materiais, estimulando a percepción sensorial, a percepción visual, táctil, dos mesmos. El, o gran virtuoso do trato co material no seu estado natural, coñeceu os espacios da arquitectura sin arquitectos do medio no que el habitaba. E plantexou a súa obra como a búsqueda dun todo corpóreo que está na arquitectura dos mestres constructores, intentando unir a experiencia dos artesáns e os coñecementos dos arquitectos. Di en un dos seus textos: pesadas masas de pedra, granitos e madeiras pulidas e vidrios cristalinos son os materiales do arquitecto, os nosos materiales. Para el, cada material, máis ou menos transformado, posúe unhas peculiaridades propias que lle dan ás distintas arquitecturas unha particular personalidade. A madeira suxire na súa obra intimidade, calor, a pedra frescor. O cambio do rugoso ao liso, do duro ao suave, ven polo común ligado a un cambio de uso. Trátase de vivir a arquitectura non como a simple concreción dun espacio ou como resultado da utilización dunha unidireccional tecnoloxía teóricamente basada na tradición constructiva dun determinado lugar, senón, sobre todo, de facer a arquitectura como lugar no que se desenvolve a vida, coa activación de todos os nosos sentidos. Así, fai novas reinterpretaciones, novas actuacións sobre arquitecturas tradicionais traballando con a madeira. Ele é un enorme, un inmenso coñecedor da madeira, traballou como carpinteiro durante un tempo, e ofrécenos
espacios donde, como decíamos antes, eses cambios de materiales ou eses cambios de tratamientos dos materiales vannos ofrecer distintas sensacións que nos van a facer vivir o espacio dun xeito ou outro. Pero vayamos á súa máis grande obra. Unha obra que quen non a coñeza, eu recoméndolle pero moitísimo visitala. Son as termas de Vals. Bueno, todas as obras de Zúntor poden ser coñecidas en un entorno de 30 kilómetros de radio. Pero, no caso das termas de Vals, non só pode ser coñecida, senón que pode ser disfrutada, xa que son unhas termas públicas. En Vals, Zúntor construiu este gran paralelepípedo da pedra do lugar, no que reflexionou sobre o bello concepto de terma como caverna. E, definindo eso, recuperou unha frase de Brancusi que decía que o artista debe de sacar o ser que está dentro da materia. Pois el escavou en esa materia como se fora unha gran pena e foi escavando e facendo distintos camiños, distintos espacios para a auga, distintos lugares con máis ou menos luz, un espacio onde poidera unirse a través da auga o interior co exterior para poder disfrutar tamén do medio no que está construído. E fixo as súas termas. Eu creo que as termas de Vals son un dos máis fascinantes capítulos da historia da cultura contemporánea. E nos van facer estimular cada un dos nosos sentidos definindo un espacio concreto. Para min, o espacio máis fermoso que nunca poiden coñecer. Zúntor vai a utilizar os materiales como fonte de sensacións en esas termas. As temperaturas, os tactos, os olores, os sonidos, as luces, aparecen como elementos decisivos na percepción desa arquitectura. Uns veces como uns espacios que se expanden, con augas que están a moi distintas temperaturas, con espacios donde a auga está na auga flotan pétalos dunhas determinadas flores que lle dan un olor e que lle dan unhas cualidades especiales, con espacios con uns sonidos inolvidables, con espacios donde un pode reposar e observando relaxadamente a ladeira do monte que está enfrente, por donde as vacas cos seus cencerros recorren unha e outra vez os seus prados. Espacios donde podemos sentir sensacións, diversas sensacións ápticas, en uns casos de expansión, e en outros casos de comprensión, de sentirnos apretados dentro desa arquitectura, donde o color xoga un papel importante, donde aquí vemos esa ladeira, donde en un determinado momento o edificio ábrese de forma que podamos ver toda a ladeira ou métenos en eses espacios máis interiorizados donde nos podamos reflexionar, ou nos permite salir a esa piscina exterior a unha temperatura maravillosa desde onde un pode ver amanecer sobre a cima dos montes que rodean este espacio arquitectónico. É dicir, a súa arquitectura é un mundo de sentidos e nós, vivíndoa, podemos percibir as súas cualidades a través de cada un dos nosos sentidos. É realmente unha experiencia inesquecible. Pero moi cerca dela podemos encontrarnos tamén outra das súas grandes obras, a Capela de San Benedetto. A Capela de San Benedetto é unha construcción de base elíptica, non? Bueno, chamémoslle elíptica,
totalmente construída en madeira e revestida con lixeiras escamas dese material. Con ela, Zuntor nos ofrece unha elegantísima solución basada na súa personal visión da tecnoloxía. Unha visión da tecnoloxía que lle permite tanto facer uso das máis avanzadas tecnoloxías como poder construir unha arquitectura completamente actual como é a Capela de San Benedetto, donde cada elemento conta con un cuidadísimo deseño, con uns coñecimentos tecnolóxicos que ben poideran proceder de moito tempo atrás. Pero, ademais de que fai a Capela de San Benedetto en Bregenz, xa na fronteira de Austria, ao outro lado da fronteira, fainos o Kunsthal de Bregenz. O Kunsthal de Bregenz é unha caixa de formigón pulido forrada de outra caixa de vidrio. Aquí temos a súa visión da máis evolucionada tecnoloxía. O recubrimento de escamas de madeira cambiouse por un recubrimento de cristal que fai da súa solución unha solución coa precisión dunha auténtica montaxe de reloxería. Aquí eses cristales están levemente inclinados, lixeiramente solapados, de maneira que o sol das distintas horas do día vai permitir que o edificio teña un ou outro aspecto. E a través desta línea, destas cubertas de cristales translúcidos, vai a difundir polas salas, por esas salas completamente feitas con formigón pulido, unhas luces fermosísimas. Ben, pois esta é unha arquitectura, é a arquitectura dese mundo de extrema sensibilidade dun home como Peter Zumthor, na que a elección e o tratamento dos materiales utilizados teñen un protagonismo básico, directamente relacionado coas peculiaridades por el buscadas para os seus espacios. Para Zumthor, a definición epitelial da súa arquitectura ten a base na presencia destes materiales no seu estado natural, pero mentras, desde Basilea, coa mesma convicción de que as peculiaridades dos materiales constituyen un factor determinante da arquitectura e de que a natureza nunca rexeitou unha limpia xeometría, un equipo liderado por Herzog e de Meuron, no que participan habitualmente numerosos artistas, artistas plásticos, por suposto, ten conseguido, a súa vez, penetrar no uso dos materiales dun xeito completamente distinto, desde unha nova perspectiva. E o fai desde o acercamento á arte conceptual, sen limitarse a facer fáciles analoxías entre a arquitectura e o arte no desenvolvemento da nosa cultura. En realidade, como resultou evidente na nosa aproximación á arquitectura a través do traballo de todo un universo de constructores anónimos, os homes entramos en contacto co mundo a través da pel. Da pel que pode ser, como en esta fermosísima obra de Jorge Barbie titulada Asuntos Públicos, pode ser simplemente unha sombrilla sobre a que podamos colocar un trapo, unha lona, que permita que un grupo de xente poda estar no seu interior debatindo, como di o título da obra, dos máis variados asuntos públicos ou simplemente participando nun xogo dentro de algunha feira marroquí. Por iso, se os homes entramos en contacto co mundo a través da pel, solo seremos o que existe dentro desa pel. E esa pel estará marcada
por signos que representan a nosa vida. Estará chea de acontecimentos. E por eso, Herzog e de Meuron o que tratan é de traballar sobre a piel, de explorar a textura e a ambigüedade tectónica e visual das súas pieles, das súas superficies interiores, das súas envolventes, de entresacar distintos aspectos de como discípulos directos que, como discípulos directos, aprenderon de bois, de mies ou da mensaxe das máis antiguas tradicións. Herzog e de Meuron investigan, non obstante, con cores, luces, texturas, provocadas por novos tratamentos industriales, para crear un novo campo de experimentación. O minimalismo e o tratamento das materias primas utilizadas permítedes reflexionar sobre como unha proposta pode actuar como un exercicio xestáltico e tectónico que active o seu medio, que participe unha vez máis dunha sutil definición dunha nova paisaxe. A arte conceptual proporciónalles a convicción de que cada idea terá prioridade sobre o propio valor do obxecto artístico en si mesmo, intervindo sobre a edificación para darlle unha particular significación apoiada no uso dos materiales. Unha actuación que propicie un novo modo de percepción do corpo arquitectónico por parte dos espectadores. A arte póvera, co uso de materiales humildes, fráxiles, efímeros, dende un secundario interés polos problemas da forma, achegalles unha atractiva actitude na busca do poder enerxético dos materiales utilizados coa posible transformación da súa apariencia, transgrediendo os usos tradicionales presentes na chamada arquitectura culta para aproximarnos ás máis espontáneas manifestacións arquitectónicas. Vemos como desde diversas actitudes, para eles, tanto para Zumthor como para Herzog e de Meuron, trátase, en fin, de xenerar seductores significados a través das emocións, facendo que ás veces aparezan desdibuixados os límites da súa arquitectura entre o seu mundo e o mundo de arte, e xenerando unha ambigua relación entre estas dúas disciplinas. É un mundo en que o mismo podemos traballar sobre cristales serigrafiados, que podemos construir un contendor como o control ferroviario de Basilea con láminas de cobre que dan lugar á aparición dun pequeno fito urbán de unha absoluta fermosura. Pero ben, imos a dar un salto xeográfico e imos a situarnos nun país donde unha elegante muller chamada Kazuyo Sejima aparece como a primeira gran líder da vanguarda arquitectónica internacional. Alí, desde o caos formal que nos últimos anos convertiu as grandes metrópoles xaponesas en unha auténtica locura, chéganos a máis delicada demostración de a onde pode chegar a exquisitez no tratamento do espacio arquitectónico. Hai 2500 anos, o filósofo Lao Tse, reflexionando sobre o feito de que o espacio contido por un recipiente era máis importante que a masa que o rodeaba, algo no que eu trato de apoiar un xeito de ver a arquitectura, escribiu: xuntamos 30 radios e chamámoslle roda, pero a súa utilidade non depende máis que a do espacio. Utilizamos a arxila para facer unha pota, pero a súa utilidade non depende máis que a do espacio. Abrimos portas e ventanas para construir unha casa e únicamente polos seus espacios podemos encontrar a súa utilidade. Polo tanto, mentras nos aproveitamos do que urxe que coñezamos a utilidade do que non é. Moito antes de que os arquitectos do movimento moderno centrasen a súa atención no espacio, no movimento,
e nos seus límites como base para a súa arquitectura, Lao Tse fixera xa fincapé na línea fronteiriza presente entre o espacio interior e o exterior do edificio e a pel que o separa. Despois de todo, na cultura xaponesa, a conexión entre o espacio edificado e o medio sempre tiña dominado as peculiaridades dunhas permeabilísimas tipoloxías arquitectónicas que sempre se expandiron no lugar, dificultando a delimitación entre estes dous conceptos. Non era máis que a consecuencia dunha sofisticada doctrina filosófica con moitos séculos de historia e as sofisticadas visións acerca das relacións entre natureza, poesía, religión e vida que nos daba esa cultura. O espacio asume para os xaponeses un rol dominante que ten base nun concepto fundamental, a indivisibilidade de cada experiencia. É o que o movimento Zen, a filosofía Zen, denomina como movimento infinito. É o eterno fluxo no que se inscriben as nosas vidas. Un permanente movimento no que se desenvolven todos os cambios e que ninguén pode parar, tan solo dirixir. O espacio é o medio universal a través do cal a vida vai movéndose cunha constante transformación e por iso a arquitectura xaponesa desenvólvese finalmente a través de ritmos estruturales, de muros, de pantallas que parecen flotar no espacio canalizando os nosos movimentos sempre nunhas abertas relacións coa natureza. A arquitectura xaponesa é unha arquitectura onde, ademais, a luz xoga un papel trascendental. Para os xaponeses, a penumbra é un aspecto importantísimo dos espacios que eles queren habitar. Así, en esa arquitectura de plantas diáfanas, sempre contamos con un cuidadísimo sistema lumínico, cunha fluidez espacial apoiada na utilización duns elementos constructivos tan remotos como xogis, cunha modulación moitas veces baseada nunha tan primitiva proporción como a do tatami, como con unha total libertad na definición das fachadas. Non é, polo tanto, extraño que no Xapón do século XXI, cando falamos de arquitectura, falemos, por exemplo, do caso da Capela da Luz, de Tadao Ando. Estamos falando dunha refinadísima arquitectura cargada de delicadeza e tal vez a vez de vitalidade, de eficiencia e de sofisticación tecnolóxica. Na Capela da Luz, antes falábamos do alquitrán dos pescadores de Hidra, a luz entra por esas ranuras, esas pequenas ranuras que simbolizan a función, que simbolizan a función dese espacio. O suelo está feito con madeira prácticamente non tratada, pero sí tratada con alquitrán, que lle dá un forte olor a ese espacio. A caixa é unha caixa completamente construída con formigón pulido. A sensación que un obtén cando se sinte incluído dentro dese espacio é realmente inaudita. Vemos logo que en Xapón, ao tempo que podemos encontrar as máis horrendas mostras da arquitectura nas súas metrópolis, podemos encontrar as máis atractivas, sensibles e intelixentes mostras de unha nova arquitectura. En arquitecturas como esta casiña no medio da montaña feita por Ryuichi Nishizawa, o socio de Kazuyo Sejima para unha artista. Falamos de unha arquitectura que, liberándose do peso da historia sen esquecer as súas máis intemporais aportacións, acepta as peculiaridades da nova sociedade e das súas xentes para intentar transformala, definindo a esencia duns novos plantexamentos ligados a un mundo cheo de mobilidade e xenerando unas inesperadas tipoloxías
residenciales. Unha arquitectura que, utilizando a máis innovadora tecnoloxía, realmente recórdanos cos seus espacios moitísimo aquelas imágenes que vimos anteriormente de arquitecturas procedentes de un tempo moi lonxano. Pero, para comprender a arquitectura de Xapón, deberíamos comprender as novas propostas de habitación xurdidas na arquitectura xaponesa ante unha nova realidade social e económica do país, tal como antes falamos no caso de Holanda. No Novo Xapón está xurdindo unha sociedade máis móvil, máis fragmentada e complexa como consecuencia dun mercado de empleo que sufriu un vertixinoso cambio. Os rapaces inundan as rúas de Tokio e fan delas un espacio fundamental para a súa vida. A rápida entrada da muller no mercado do traballo, o 42% dos asalariados no ano 2000, é outro dos factores fundamentales dos cambios vividos pola sociedade xaponesa. Levando, por exemplo, a Toyo Ito a diseñar a súa vivenda para unha muller nómada, un proxecto teórico que fixo hai como 25, 30 anos, no que colaborou directamente Kazuyo Sejima e que lle serviu como un referente fundamental para a súa evolución personal. Ali estánse tamén definindo novas tipoloxías de vivendas, mínimas tipoloxías de vivendas, pero con uns espacios absolutamente enfeitizadores, non? Uns espacios donde o mobiliario é sempre mínimo, como en toda a arquitectura xaponesa, pero donde un se sinte moi a gusto. En un lugar como Tokio, o coste do suelo fixo que un centímetro, un milímetro de superficie poda ser importantísimo. Falamos, di Kazuyo Sejima, dunhas vivendas nas que, ao longo da historia, a distribución do espacio e a súa función ten sido fortemente estereotipado de acordo coas ideas convencionales que se tiñan da familia. Pero agora, este estereotipo non xoga xa o papel do pasado. Os conceptos invariantes non teñen validez nunha sociedade que cambia de maneira tan rápida como a nosa. Unha sociedade na que o mesmo concepto de familia se ten convertido en algo cada vez máis vago. Está falando de unha sociedade donde os espacios, lóxicamente, van ser moi distintos, van ter unhas dimensións moi distintas. E as súas propostas se ciñen agora a modalidades nas que o núcleo familiar, un pequeno núcleo familiar, ten un espacio central, o LDK, o Living Dinner Kitchen, donde se realiza a maior parte da vida familiar. En Tokio, Sejima construiu esta pequena vivenda, a small house, small, tan pequena que é prácticamente imposible encontrala. Unha vivenda que pola noite se convirte nunha especie de lámpara de papel xaponesa. E, falando dela, nela descubrín que un só centímetro pode ser extremadamente importante cando se traballa con pequenas escalas. A súa é unha destellante solución basada na utilización dunhas reducidas plantas amoreadas sobre unha casa casi inapreciable, un casi inapreciable soar, recuado para salvar obstáculos, con distintas dimensións en cada planta e con distintas alturas para cada unha das funcións, definindo a súa pel en función das peculiaridades do seu contorno. Así vemos como o espacio para o baño que está na última planta ten unha altura, o espacio para o LDK ten outra altura, o espacio para os nenos ten outra altura e o espacio para o dormitorio da parella que vive en esta casa está semienterrado no semisótano
no semisótano, con outra altura e outras dimensións distintas. O certo é que Ito, Sejima, Nishizawa, Ban nos achegan desde Xapón intelixentísimas mostras da máis atrevida vanguarda no inicio dun novo século. Unha arquitectura que, ligada àquela vaporosa arquitectura zen, parece buscar a inmaterialidade do futuro digital na súa efímera levedade. É unha arquitectura que estudia moi a fondo as novas tecnoloxías que se están vivindo en un país, para dar lugar a edificios como a Mediateca de Sendai de Toyo Ito, unha envolvente vítrea para o século XXI. É un novo centro cultural por primeira vez directamente ligado ao mundo da informática, ao mundo da comunicación global. É unha gran caixa de cristal que está apoyada sobre unha especie de bosque de elementos troncocónicos, donde se sitúan as conexións tanto das escaleiras, ascensores, como o resto dos servicios do edificio. Un espacio donde a xente se reúne para facer as súas actividades. Un espacio que está cheo de ordenadores, donde pode calquer ciudadano traballar. Que aspecto habería de ter unha arquitectura na época de electrónica que un aspecto tan aberto, tan fluido? Un aspecto donde todo o espacio é distinto e todo o espacio, como no caso de Holanda, parece terse comunicado. Parece que Toyo Ito hubiera construído un hardware arquitectónico capaz de responder a unhas novas necesidades. Pero ao tempo que el fai isto, remataremos falando de Sejima. Falaremos de como o vidrio, mediante a súa estampación, pode xogar un papel importante a arquitectura no caso do Museum. Este é un museo construído xunto a bella casa dun señor feudal en un bosque de bambús, un edificio de 80 metros de longitude con unha sola planta sutilmente curvada para adecuarse ás líneas de fotografía e ás formas da paisaxe. Un edificio donde o tratamento dos seus cerramentos de cristal recolle a influencia dese bosque de bambús que o rodea para dar lugar a un espacio realmente increíble. Pero o seu último proxecto en Xapón, donde a transparencia do vídeo como aparición a desvanecimento do límite xoga un papel importantísimo, transmitindo sensacións de luminosidade, de apertura e de liberdade, é o Museo de Arte Contemporánea de Kanazawa. No Museo de Arte Contemporánea de Kanazawa, para evitar unha ríxida compartimentación, o que fixo Sejima foi sobre unha trama... tranquilidade. Sobre unha trama de base cuadrada, ir colocando distintos paralelepípedos ou cilindros que constituyen as súas salas. Cada un deses paralelepípedos ten unha distinta altura, ten un distinto xeito de iluminación, ten as condicións que ela considerou necesarias para el. Nos temos aquí gran cantidad de opcións en canto a distribución e montaxe de exposicións. Vemos como esas proporcións, esas alturas que oscilan entre 4 e 12 metros, esas diversas condicións lumínicas nos van dar lugar a espacios moi diferentes. Vemos como dentro de un espacio tan sinxelo, eses corredores que recorren a malla e esas caixas van nos permitir circular por un medio completamente aberto e un medio no que sempre nos encontramos en un punto distinto. E por fora trátase simplemente de adelgazar ese cerramento hasta facelo case virtual, de convertir esa arquitectura
en unha arquitectura que parece estar directamente ligada ao seu entorno. Ben, ademais de Sejima, eu quixera finalmente citar un caso que é o de Itsuko Hasegawa, outra muller que fixo a factoría cultural de Sumida en Tokio. É un xeito de ver a arquitectura como estrategia ambiental nun entorno histórico determinado. En medio de un barrio de pequenas casas tradicionales, Itsuko Hasegawa fixo esa especie de gran tsunami de chapa perforada que lle dá ese aspecto poroso, ese aspecto fluido ao seu edificio. Estaba buscando o término que utilizaba, pero non o encontro. É un edificio, ao final, lixeiro e transparente. Un edificio donde se caracteriza polos seus límites borrosos. Sobre el, algúns pensan que a arquitectura non é senón un sector máis dentro do mundo da enxenería. Outros din que a arquitectura é simplemente un novo ámbito no mundo do arte. Pero a arquitectura é moito máis que eso. Son moitas as forzas que nela se relacionan e por iso parece natural que na arquitectura se reflicta a súa complexidade e as diferentes voces da xente que a fai posible. E así xurde un elemento como o Centro Cultural de Sumida, un fermosísimo centro cultural de unhas dimensións moi reducidas, unha visión absolutamente distinta da visión que antes criticábamos. Un edificio que o cruzan as bellas rúas de Tokio. O cruzan e a xente sigue utilizando o interior do edificio, o interior non, porque está completamente aberto, lóxicamente, como paso dun punto a outro. E por último, quixera citarvos a última obra de Sejima en un espacio completamente distinto. É o New Museum de Nova York, Nobogiri de Nova York. Nobogiri, unha área completamente deteriorada, abandonada da cidade, Sejima foi capaz de construir este fermosísimo e tamén borroso edificio. Di nun texto: no texto efímero dos nosos edificios, no aspecto efímero, a súa expresión pode estar relacionada co programa, o emplazamento, o momento que vivimos, pero sempre tentamos implicar a todos os sentidos corporales na súa experiencia. Pretendemos aproximarnos a un mundo inmaterial ou virtual por medio dunha abstracción que active cada un dos nosos sentidos. Non temos un método xenérico para abordar a lixeireza, sin embargo, temos gran interese en conseguir uns espacios abertos ou ambiguos. É dicir, estamos falando unha vez máis de estimular os sentidos corporales e buscar unha arquitectura cada vez máis tenue, cada vez máis liviana. Unha arquitectura que, no caso do New Museum, recolle a influencia daquela small house que falamos antes. Cada planta ten unha altura distinta, cada planta ten un perfil distinto. Todas van movéndose, recollendo algo que lle fixo pensar na posibilidade do seu edificio. Nobogiri é unha zona de almacés, é unha zona onde fundamentalmente se venden, na área do New Museum, se vende material para a hostelería de segunda man. Ali ela viu posiblemente un montón de caixas como este que eu puden ver ao lado do New Museum, posiblemente do recordo da súa small house, daquel apilamento de pisos, aquel pequeno apilamento de pisos con distintas alturas, con distintas dimensións, salira a súa idea para o New Museum. Estas son as múltiples maquetas que ela fixo. Mediante a estrategia de desplazar uns volúmenes con respecto a outros, abre en un edificio entre medianeiras ocos superiores para dar luces cenitales que posibilicen diversas solucións para a iluminación das salas.
Por outra parte, recolle a técnica constructiva para ela descoñecida en Xapón do New York tradicional e con unha estrutura portante de aceiro construye todo o seu edificio. Un edificio que vai a forrar con un envolvente de aluminio blanco protexida por unha segunda pel do mismo material sobre a que sitúa unha malla que a xeito de acabado vai a dar ao edificio unha sensación de continuidade e ofrecer un contrapunto cos edificios colindantes. Esa malla de aluminio separada desa lámina de aluminio posterior vai dar unha sensación de volumen. Isto que estamos vendo aquí vai nos dar unha sensación de volumen completamente borroso para o edificio, donde ela vai a colocar todas as plantas para as funcións que necesitan. Unha planta baixa, donde unha simple tela como a da fachada vai a definir o espacio comercial, un espacio utilizable para todo tipo de actos públicos donde unhas sillas apilables van a permitir definirnos ese espacio como nos necesitamos en calquera momento, distintas salas neutrales e polivalentes con luz cenital que nos permitan enfatizar as relacións espaciales que se producen en cada unha delas. Un xeito de comunicación tan sutil como é esta pequena escaleira pegada á fachada do edificio, ás veces cortada por puntos desde onde a xente que circula polo museo pode contemplar a cidade de Nova York. Unha planta de educación e audiovisuales donde simplemente unhas lixeirísimas cortinas nos van a definir os espacios comprendidos por ese equipamento. Unha cafetería-restaurante completamente aberta á cidade que ela pecha con unha sutil lámina, unha cortina que nos recorda a súa cultura de procedencia. E ese é o edificio, o último edificio aparecido dentro da cultura da vanguardia mundial. E aquí é onde remata a miña viaxe pola cultura, onde sorprendentemente encontreime en unha revista extenuado despois de un recorrido por o edificio en nada máis ser inaugurado. Así, esa nova arquitectura, esa borrosa arquitectura, aparece e fixa a súa imaxe dentro da cidade de Nova York. Polo tanto, con isto, o que estivemos falando é de unha arquitectura na que podemos encontrar un gran número das referencias que nós puidemos citar para a máis bella arquitectura. Gracias a todos eles, holandeses, suizos e xaponeses, e pese ás ruidosas arquitecturas que os rodean e que nos rodean, os enamorados deste xeito de creación cultural denominado arquitectura podemos manter incólumes as nosas esperanzas na afirmación dun tempo no que aquela arquitectura que puidemos definir cos elementais medios dunha ancestral tradición, e aquela arquitectura que se mantivo ao longo da historia sen máis estudio que a traslación duns coñecementos de pais a fillos, poida seguir tendo continuidade cunhas novas e agora intelectualizadas propostas que aposten pola culta transformación dos escenarios vitales da xeneración dos nosos netos e que aposten apartando do pensamento calquera tentación de trivialidade, calquera tentación de formalismo vacuo, calquera tentación, en fin, de facer algo que moi pouco ten que ver coa arquitectura.
Isto era o que vos quería contar, polo tanto, teño rematado.